O Goberno municipal xa ten case todo listo para comezar a renovación dos servizos da Rúa Chegarai. A obra consistirá na mellora das redes de pluviais, de saneamento e de abastecemento da auga. Ademais, o Concello renovará tamén as canalizacións eléctricas, ampliará as beirarrúas e poñerá liñas de servizos a ambos lados da rúa. A rúa, evidentemente, pois, vai a ganar en beirarrúas, non? E vai a ter dúas líneas de servicio, unha a cada lado, é dicir, carril de servicio e línea de carga e descarga, servicios, etc. E despois beirarrúas, non? A obra conta cun investimento de 696.000 euros e un prazo de execución de 6 meses. O Goberno local terá reunións cos veciños para acordar o inicio da renovación. Tamén teremos reunión cos veciños para expoñerlle o proxecto e un pouco fixar consensuadamente con eles o que sería o inicio das obras, non? O Concello espera que estas obras, incluídas no ciclo da auga, estean iniciadas antes do verán, igual que as de Campañó, Santa María e San Andrés de Sebe e as da segunda fase de Verducido.